Moi bons días, celtistas. A verdade é que por dicir algo, porque hoxe o tempo non nos está a acompañar moito por aquí, por Rasgar, pero bueno, temos que sair do hotel xa para ver as principais atraccións turísticas da cidade. Acompáñademe. Estamos agora nun monumento histórico otomano destacado, a mezquita de Ibrahim Pasha. De cando creedes que é? Pois sí, do século XVI, e é a terceira máis grande dos Balcanes. A torre do reloxo é un dos símbolos de Rasgar e canto creedes que mide? Pois un pouquiño máis de 26 metros. Imos entrar tamén nunha tenda para ver un pouco prezos porque quero comprarme un imán de Rasgar. A moeda de aquí é a leva búlgara e un euro equivale a 2 levas búlgaras. Por aquí podedes ver un pouco os prezos, pero nin rastro de imáns. Levamos 3-4 tendas e seguimos sen atopar o noso imán, pero non perdemos a esperanza. Imos probar sorte nesta tenda. Aquí tampouco tiñan imáns, pero a dependente acompañounos ata aquí, Imos probar nesta tenda que parece que podemos ter un pouquiño máis de sorte. Xa cun imán novo para a neveira, dirixímonos cara a Britus. Estamos agora a dar un paseo por Abritus, a antiga cidade romana sobre a que está construída a actual Rasgar. Aquí está o tesouro de moedas de ouro da antigüedade tardía máis importante encontrado en Bulgaria, nada menos que 835 moedas de ouro datadas do século V despois de Cristo. E a que non sabedes canto pesaban esas moedas? Nada menos que 4 kilogramos. Xa chegando de volta ao hotel despois de coñecer moitísimo a cidade e de conseguir o noso imán. Agora a prepararnos para o partido contra o Ludogorets.